Esta mañá celebrouse ás portas do Hospital do Salnés a última das concentracións que se veñen realizando cada mércores contra a reforma da Lei de Saúde Pública por considerar que afectará aos traballadores e pacientes do centro comarcal ou eliminar esta área sanitaria. O motivo é que a partir de agora a Plataforma pola Saúde Pública do Salnés dedicará todo o tempo e esforzo a informar a cidadanía e asociacións da situación e xestionar todas as iniciativas e material informativo a levar a cabo, sobre todo, a manifestación comarcal do próximo 29 de setembro. Os estamos preparando, se estamos imprimindo neste momento e empezaremos a repartilo en todos os concellos. Nos dedicaremos as 2 semanas que nos quedan a informar a cidadanía. E si tamén o próximo martes sí que teremos xa unha reunión no Auditorio de Vilagarcía con todos os colectivos, vale? Aínda que o Partido Popular expresou esta semana que a lei garante a autonomía do Salnés, eles aseguran que é mentira. Si agora, sendo hoxe, xa perdemos servicios e demais, unha vez que perdamos a área sanitaria vamos a perder máis. En canto a cidadanía, pois alonxar da cidadanía os servicios é perxudicial, sobre todo as persoas maiores que se terán que desplazar a Pontevedra, e en canto aos traballadores tampouco vamos a negar. Nos temos unha plaza na área sanitaria. Esta mesma mañá o PSOE levou unha pregunta ao Parlamento galego solicitando a paralización do borrador a través do seu voceiro Xaquín Fernández Leiceaga. A Cámara tamén asistiu a voceira da plataforma e varios alcaldes afectados, entre eles o de Vilagarcía. Se reducen cada vez servicios, hai cousas tan sorprendentes como que no Hospital do Salnés teñamos un cardiólogo persoalmente 1 ou 2 veces a semana, que haya que determinadas probas que teñas que desplazarte a Pontevedra. Eles o que decían é que pretende que os profesionais voluntariamente pois se vayan desplazando polos diferentes hospitais. Eu creo que iso non é a política axeitada. A manifestación comarcal do próximo día 29 sairá ás 8:30 da tarde da Casa do Mar de Vilagarcía.